A Galería La 12 acolle unha nova mostra de Natasha Lalenco, titúlase What the Fuck, e nela auña humor, surrealismo e emojis, proposta que se suma á galería que oferta tamén cursos de arte para todas as idades. Boiro conta cun espazo reservado á arte da man da Galería La 12. Este sábado abriu as súas portas a unha nova exposición. Unha mostra dunha artista moldava que se chama Natasha Lalenco, que é a terceira vez que expón aquí na galería. O traballo dela agora, basicamente, está centrado un pouco no tema dos emojis, digamos, levados o soporte son pezas de corticeira e un pouco o mundo realmente onde estamos agora vivindo un pouco así o mundo digital. A exposición titúlase What the Fuck e toma préstamos do surrealismo e nela sumase humor, delirio e cores. Sí, ten, todas as pezas, digamos, que ten ela, pois son pezas que teñen bastante carga de cor. Artista moldava que está na 12 por terceira vez e que coñeceu a galería pouco despois de que abrira as súas portas hai algo máis de 10 anos. En contacto con nós, sou representante e nada, quedamos con ela para visitar o seu estudo e, pareceu interesante o traballo que facía e a raíz disso empezamos a ter así un vínculo así máis próximo e por eso, é unha das artistas coas que traballamos. Esta exposición poderá visitarse ata o 24 de febreiro, aínda que apunta que a xente non ten a costume de achegarse á sala de mostras. Aquí non sei o porqué, pero non hai como ese hábito de entrar e non sei se é porque o mellor o tema de como que non che invita o mellor unha galería, como que ves que igual te sintes obrigado a mercar ou non sei se vai por aí un poquinho a historia, pero a verdade é que non o que che decía, non hai así un hábito de vir como podes, non sei, como poden ir a visitar un museo. Ademais de ter este espazo para que os artistas amosen as súas obras, na 12 tamén hai cursos informativos para explorar e coñecer o lado artístico. Temos talleres de debuxo de pintura, digamos que os talleres temos varios grupos, empezamos con nenos a partir de 4 anos, collemos nenos a partir de 4 anos, despois, a medida, digamos que van, crecendo e tal, solemos ir facendo grupos así máis, que estén máis parellos e si, un poquinho pintura, digamos, libre, tampouco é algo que, porque, sobre todo cando son pequenos, sempre explotar un poquinho o que é o talento artístico de cada rapaz. E na actualidade contan tamén cun taller de bordado. Outra das actividades que realizan sempre en la 12 é a enmarcación. Marcamos, todo tipo de pezas, puzzles, puntos de cruz, obra, eso sí que é algo que levamos facendo tamén desde que montamos a 12. Servizo que está a ter unha gran acollida.